Pois con a prima de risco tocando os 533 puntos básicos, a situación financeira prima neste faladeiro dose. Teríamos que destacar un sinfín de declaración respecto á problemática financeira que logo faremos, pero comezamos con esa misión diplomática da vicepresidenta do Goberno aos Estados Unidos que nos deixou un par de apuntes. O Fondo Monetario Internacional nega un rescate da banca española e o segundo consegue o apoio do secretario do Tesouro americano de Timothy Geithner que comparte o saneamento do sistema bancario español co Goberno de Rajoy. O rescate preocupa e isto debería de desembocar nun entendemento das forzas políticas do Congreso ante esta problemática. É a pregunta que lleximos a plantexar os nosos contertulios do Faladoiro 12. Antonio Rodríguez Miranda, moi bons días. Hola, que tal? Bo día. Gracias por estar con nos, Ana Pontón, moi bons días, gracias. Moi bo día. E moi bons días, benvido. Xaquín, non me quero equivocar, Fernández Liceago, porque xa lle iba a decir Rodríguez. Xaquín Fernández Liceago, moi bons días, Xaquín, e benvido. Pois comezamos con Ana Pontón neste tempo de Faladoiro. Bueno, ti plantexanos se debe haber un acordo na reforma financiera, o problema é cales son os termos nos que se ten que producir este acordo. Nos estamos asistindo á sexta reforma financiera que se fai no Estado español e, desde logo, o Bloque Nacionalista Galego non está de acordo con esta política. Unha política, por certo, e unhas reformas sempre pactadas entre o Partido Popular e o Partido Socialista. A evidencia máis clara é que todas estas reformas non foron capaces de solucionar o sistema bancario. Aquí o único que se está facendo é socializar as perdas da banca, é dicir, tapar os buratos da banca privada con fondos públicos que logo se negan para o ensino e para a educación, e a nos parecenos, desde logo, que as medidas que se tiñan que adoptar eran de outro tipo. O Bloque Nacionalista Galego está defendendo de si hai intervención pública que sexa para ter instrumentos públicos e unha banca que funcione con outro tipo de criterios, defender unha banca pública e, en concreto, que teñamos unha banca pública galega como un instrumento básico para poder financiar a nosa economía e implantar unha banca, digamos, que non se mova polos parámetros que a banca tradicional. Tamén creemos que é importante falar de unha reforma fiscal para que realmente se aplique o criterio de progresividade e teñamos capacidade para poder recadar maiores recursos. Creo lembrar que onte mesmo técnicos de Facenda propoñían medidas que permitirían recadar en Galiza 2.800 millóns de euros máis e, sobre todo, en Europa habrá que darlle unha volta á situación. Para o Bloque Nacionalista Galego é un auténtico disparate que teñamos un Banco Central Europeo que non funciona como un regulador da economía, que non lle presta cartos aos bancos e que aos estados, e que o que fai é prestarlle cartos aos bancos para que lle presten aos estados, alimentando unha burbulla e unha especulación coa débeda pública que estamos vendo que pon en perigo a economía e que ademais está sendo unha das causas de que a crise se este facendo máis profunda. Non terían que ir logo os tiros por aí, Xaquín? Eu creo que na situación que estamos, que exista un acordo básico entre as forzas políticas en España para resolver os problemas de fondo que ten a economía española é sempre razonable, non? Eu creo que é indispensable, ademais, neste caso. O que ocorre aquí é que eu creo que o caso de Bankia, que é o que está provocando os últimos sobresaltos, é un caso que foi moi mal xestionado, non? Mais alá dos problemas de fondo que ten a institución e que se van desvelando progresivamente, houve declaracións contradictorias, houve incluso, digamos, unha aposta por entrar no capital de Bankia de forma masiva sin saber cal era o instrumento adecuado, cruces co Banco Central Europeo. Eu creo que isto non é un bon exemplo sobre o que se debe facer. No caso dunha situación como a de Bankia, hai que actuar de forma rápida e contundente. E isto non é o que está ocurrindo. Para que poida haber un acordo, eu creo que teñen que cumplirse algunhas cousas. O primeiro, os recursos públicos que vai haber que poñer, ben sexan recursos públicos españoles ou europeos, porque, digámoslo así, a intervención con recursos públicos europeos na reestructuración da banca española vai ser inevitable no futuro, é dicir, que creo que eso hai que recoñecelo xa. Para que poida haber isto, ten que garantirse que os recursos públicos van a ser recuperados. É dicir, que non vai haber un aporte neto de recursos de todos os cidadáns para resolver os problemas da banca sin garantías de recuperación. E eu creo que isto é moi importante. En Galicia isto abre novas posibilidades. Eu creo que unha permanencia de recursos públicos no capital, digamos, do principal instrumento financiero que temos en Galicia non é descartable, lle daría estabilidade. Non sería, eu creo que unha solución estrutural, pero sí unha solución que podría durar cando menos unha década, sempre que se garantice esta recuperación dos fondos, e neste sentido eu creo que permitiría que fluira o crédito en maior medida que a situación actual, e desde logo
nalgúnas solucións que se están apuntando. Está de acordo, Rede Miranda, con que os recursos públicos terían que ser recuperados? Pois eu creo que hai certos aspectos nos que todos coincidimos, non? Todos coincidimos en que se hai que utilizar recursos públicos, a idea é de que eses recursos públicos estén aí transitoriamente e logo, cando a situación se estabilice, se poidan recuperar nas mesmas cantidades. Eu creo que iso é compartido. Tamén é necesario, e creo que é compartido por a maioría dos partidos, o feito de que todos teñamos que estar traballando no mismo sentido, é dicir, é necesario o acordo entre as diferentes forzas políticas para chegar a posturas comuns. Neste momento é un mensaxe que temos que lanzar non ao interior do país, sino fundamentalmente fora do país. O Fondo Monetario Internacional dice que sigue confiando en España, Europa, os socios comunitarios dicen que confían en España e que efectivamente as medidas que se están tomando van polo bo camiño, polo tanto, nós temos que creer tamén nós mesmos, neso que estamos facendo, temos que ter serenidade, non podemos estar ao albur por decirlo así, dos empuxes que veñen de diferentes zonas. Sabemos que as medidas que se tomaron están no bo camiño e, polo tanto, non hai que intranquilizarse, hai que estar sosegados, e creo que o Goberno que acaba de aprobar a reforma a través de un decreto lei faino de xeito que se permita a participación no ámbito parlamentario de todos os partidos, porque o tramita como proxecto de lei. Polo tanto, creo que é unha maneira de decir que hai un camiño para o acordo e para que podamos propoñer medidas que sean compartidos por todos. Esa estabilidade é a que hoxe necesitamos como país. Ese mantra de que os acordos son a solución, creo que os feitos non acompañan este tipo de declaracións, insisto. Creo que esta é a sexta reforma que se produce no ámbito da reestruturación do sistema financeiro no Estado español. Todas elas tiveron o acordo entre o Partido Popular e o Partido Socialista. E a realidade é que esas reformas, lonxe de ser unha solución, estamos vendo como alimentan un modelo que o Bloque Nacionalista Galego non defende. Porque aquí estamos vendo como tamén se está utilizando a crise para centralizar o sistema financiero español e tamén para ir a un modelo de grande banca que ao final imos ver como o único que redunda en seguir alimentando un modelo especulativo. O Partido Popular tamén fai trampa nesta materia, porque o que a nós non nos parece lóxico é que se estén utilizando fondos públicos para tapar os buratos da banca, é dicir, sanear as contas da banca con fondos públicos para logo volverse a vender a empresas privadas, a grupos privados. Nos decimos, está claro que o modelo de banca que había no Estado español fracasou e que o que se necesitan son maiores instrumentos públicos de intervención. Para Galiza, desde logo, a única garantía de que podamos ter un instrumento financiero vinculado co noso territorio é que teñamos unha banca pública no noso país. E hai diferentes fórmulas para facelo. Banca pública, por certo, que existe en toda Europa e en boa parte do mundo. Banca pública que ten un peso moi importante en Alemanha e que a señora Merkel se salvagardou moito xa no ano 2005 da que as súas caixas tiveran viabilidade. Creo que mesmo houve unha investigación da Comisión Europea polas axudas que lle deu a Alemanha ao seu tecido productivo. A nós, desde logo, o que nos parece que ou se cambia o modelo, tanto no que se refire ao papel dos poderes públicos como o propio Banco Central, ou non vamos a ver solución a este tipo de problemas. Porque aquí, por exemplo, falamos da prima de risco. O problema da prima de risco é que se permita a especulación que se está permitindo coa débeda dun país. Creo que iso é o grave. E desde logo que creo que non é lóxico, e lo dámoslo criticando moitos anos, é que o Banco Central Europeo, en vez de prestarlle directamente os cartos aos Estados, os este prestando á banca. E a banca prestándolos a uns xuros superiores aos Estados e permitíndose especulación. Claro, con este modelo, se non se cambian as reglas de xogo, é imposible sair da crise e seguiremos vendo máis recesión, máis paro e máis desigualdades no noso país. Antes da réplica de Antonio, un apuntamento quería facer que vos aquí. Sí, en realidade son dous, non? En relación co asunto da recentralización, moi rapidamente. A recentralización, eu creo que é un risco que está presente no actual, no futuro do sistema financiero. Eu creo que hai que garantir a autonomía do proxecto de Nova Galicia Banco, hai que garantir esa autonomía, entre outras cousas porque
integrar Nova Galicia Banco no problema de Bankia significa agravar decisivamente todo e restarlle calquer visibilidade social e política a Nova Galicia Banco, non é bon. Nova Galicia Banco está centrada na economía de Galicia, o seu principal instrumento, debe seguir sendo así, esa é a súa principal fortaleza, e temos que, en calquer solución que se dé, e unha delas pode ser a estabilización dos fondos públicos no capital destas entidades, ten que garantirse a autonomía dese proxecto. E segundo, eu creo que é moi importante que cando se meten fondos públicos para recuperalos, porque o proxecto que plantea Ana Pontón tamén significa meter fondos públicos, non? O que pasa é que de maneira permanente, é outro modelo, é de maneira permanente. Eu o que planteo é, cando menos intentemos recuperarlos e vayamos ver o que pasa dentro de 10 anos. Tomemos unha decisión en 10 anos. Cando se meten fondos públicos hai que exixir responsabilidades. En Madrid, en Bankia, pero tamén en Galicia. Responsabilidades aos directivos que cobran indemnizacións, responsabilidades aos xestores que levaron a esta situación. É dicir, é básico. Comisións de investigación, transparencia e responsabilidades. Responsabilidades, Antonio. Mire, eu coincido en algúns aspectos co que decía o señor Leiceaga. Nos entendemos que no caso concreto de Galicia, porque o Bloque Nacionalista Galego creo que interesadamente que trata de mezclar todo, non? Esa política un tanto destructiva nos planteamentos nalgúna cuestión, e é que nos optamos porque o caso de Nova Galicia Banco ata o mes de setembro, que é unha data que ten límite, trata de construir un proxecto en solitario, e eu creo que hai que darlle o beneficio da dúda e tratar de axudalo para que efectivamente ese proxecto con base galega, territorial galega, con unha entidade que absorbe prácticamente 40% do mercado aquí en Galicia poida ter viabilidade. Se iso non é posible, pois nós entendemos que efectivamente esa entrada temporal de diñeiro público para asumir a titularidade como unha medida temporal. E creo que non é malo que efectivamente os fondos públicos, e como decía o señor Leiceaga, hai que pedir contas desa utilidade dos fondos públicos e do bo uso. E cando efectivamente se poidan recuperar eses fondos públicos, se recuperan, co cual evidentemente non estamos entregando diñeiro alegremente. Todo isto evidentemente é a situación e é o caso galego. A nivel nacional falamos de outras cuestións distintas, é dicir, eu tamén coincido que o caso de Bankia, pois hai un caso de mala xestión. Evidentemente a mala xestión non pensemos que é neste último mes onde se deron todas estas circunstancias. Unha entidade deste volumen que previamente viviu a fusión de outras 3 ou máis entidades arrastra un período temporal anterior de mala xestión. E eu creo que hai unha entidade que en España, despois de todo este momento, quedou seriamente tocada e hai que replantealo se como se enfocara previamente estuvo axeitado, que é o Banco de España. Evidentemente, a actuación do Banco de España queda bastante entredito en toda esta situación. Cecais, porque o mellor non foi oportuno meter a alguén directamente da vida política, que deixase a vida política e se enfrentase a ser precisamente o gobernador do Banco de España. Quizá o gran erro, a primeira vez que ocurría na historia da democracia, e evidenciou que Cecais non era o máis axeitado. Pero mire, o curioso é que, remato, o Bloque Nacionalista Galego dice que a Alemanha lle deu axudas ás súas entidades para mantelas un sistema de caixas como tiñamos aquí en España, porque iso é o que teñen os Länder, e, sin embargo, agora está criticando a utilización de fondos públicos aquí en España para axudar estas entidades. Eu creo que hai unha dualidade que realmente non se entende. Os fondos públicos, se hai que utilizalos, efectivamente, debense utilizar, pero que hai que garantir a recuperación deses fondos públicos e o bo uso deses fondos públicos. E que toda esta actuación, ao final, veña para qué? Para darlle estabilidade ao noso sistema financeiro, para que no exterior nos vexan como un país creíble e, sobre todo, para que a nivel interno empresas teñan fluidez no crédito e as familias teñan fluidez no crédito. Ese é o que necesitamos. Eu só unha cuestión moi breve, casi por alusións, para explicar unha cuestión. Creo que quen está facendo demagoxia con este tema neste debate pois é o Partido Popular. Nós estamos, neste momento, Nova Caixa Galicia é unha entidade que xa está intervida. O que nos decimos é que o que non ten ningún tipo de sentido é que se estén utilizando fondos públicos para sanear as entidades e logo vendelas a precio de saldo á banca privada. Porque iso é o que vai pasar. Xa pasou en outras, xa pasou en outro tipo de entidades e vamos a ver como ese tamén o destino de Nova Galicia Banco ou de Bankia. Nos o que nos parece que ter instrumentos públicos de intervención na economía é básico e estamos vendo como a desregulación, desde logo, levou a unha situación catastrófica. Que exista banca pública sería unha garantía de que teñamos unha entidade para financiar a nosa economía, ademais con control público, que funcione con outro tipo de criterios que non os da banca privada que estamos vendo, non? Preferentes, todo este tipo de cuestións.
e que teñamos, polo tanto, garantías de ter algún tipo de instrumento ao servizo da nosa economía, porque ao final o Partido Popular e o Partido Socialista, e se non veremos o tempo, o que van a consolidar é un deseño que deixa a Galiza sen instrumentos financeiros. E iso é un ataque clarísimo ao noso autogoberno, significa que o aforro dos galegos e das galegas, en vez de reinvertirse no noso país, vai a volver a fuxir e crear riqueza fora e, por lo tanto, vamos a ter menos posibilidades de enfrentar a crise. Eles votan en contra desta proposta, pero logo permiten que en Bankia e van a permitir se lle entreguen 20.000 millóns de euros, porque o van a permitir entre os dous, que a nos parece unha fraude social. Réplicas a de Antonio Rodríguez Miranda e logo cambiamos de tema. Mira, eu non quero reiterar ou incidir novamente na mesma situación, non por decirla 20 veces vai a cambiar a situación. A realidade é que isto ten que ser un compromiso de todos. Creo que todos compartimos que a utilización de fondos públicos, cando é necesario, hai que utilizalos e hai que utilizalos con rigor. E o que está claro é que ese modelo público de banca non é o que soluciona, porque evidentemente houbo caixas en España que evidencian, houbo caixas en España que evidenciaron que esa xestión pública e os intereses políticos, agora, por exemplo, da utilización de crédito por riba de intereses económicos, non levou a boa solución. Ese modelo público pode ser bo se efectivamente a xestión é efectiva, pero eso non impide para nada que o modelo privado sea perfectamente efectiva. E en España temos exemplo de todos. Que a crise a provocaron as caixas, é que é unha contradicción evidente. Eu recordo o PP criticando como se facía. Só unha cuestión é que... Estabas aquí antes, quería facer un apuntamento e logo cambiamos de tema. O modelo alemán indica que a banca pública é factible, pero tamén indica, porque acaba de decir Ana antes, que os landes tuveron que ser rescatados con fondos públicos, que pode funcionar moi mal. Eu creo que no contexto actual, posiblemente, vamos a ver se Nova Galicia Banco ten posibilidades de optar polo modelo que fixo agora. Posiblemente o máis útil sexa que estabilizar fondos públicos aí durante un período, eu digo, 10 anos, pero pode isto discutirse, e veremos o que pasa despois. Eu non teño nada en contra da xestión pública nem da xestión privada. Na xestión bancaria hai que garantizar fundamentalmente a profesionalidade. Eso é o máis importante. Venimos a cambiar de temas a este segundo tema que temos preparado no Faladoiro, porque varios concellos galegos non cumpriron os seus deberes con Facenda e teñen agora un período para presentar os seus plans de axuste. Foz, por exemplo, Pontareas ou o Concello dos Blancos pasan por unha situación dramática, pero o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias xa manifestou que non lle consta que ningún concello precise dun rescate. Se estes consistorios volven a suspender, Facenda intervirá e aplicará a Lei de Estabilidade Presupuestaria. O presidente da Xunta decía onte, facía un chamamento a responsabilidade para que as forzas políticas dos gobernos locais cheguen a un acordo para aprobar as contas. Pode ser esa solución, ainda que Ana Pontón antes decía que o mantra dos pactos e tal non é posible, non lle gusta moito ela, pero iso é unha interpretación. Eu o que digo é que un acordo por sí mesmo non garantiza un bo resultado, e poñía un exemplo concreto, o que está pasando no sistema financiero. Agora precisamos, Ana. Eu creo que hai que separar o grau da palla. Hai unha gran parte dos concellos que teñen unha situación moi complicada, porque todas as administracións están facendo os deberes, están tendo os apoios necesarios, teñen problemas de liquidez, de pagos, etc., pero van a poder superar a crise se son capaces de disciplinar os seus gastos e de recaudar ben. E despois hai outros concellos, hai algúns onde a situación é moito peor, por varias razóns, porque se fixe unha xestión moito máis irresponsable, ou ben porque a caída de ingresos é moito máis dramática por distintos motivos. E son estos, digamos, os que centran a preocupación actual. Nestos casos, que hai que facer? Pois eu creo que hai que aplicar as previsións da normativa de estabilidade presupuestaria. Hai todo unha serie de fases que van desde o simple, digamos, apercebimento aos concellos e que poden acabar, se estos están inactivos, son pasivos durante moito tempo, hasta na intervención dos concellos, é o que está previsto, e isto é o que toca facer. Os concellos teñen que ser auxiliados para que podan seguir prestando as súas funcións básicas á poboación, para que podan seguir pagándolle aos seus funcionarios, etc. Todo isto hai que auxilialos, pero ao mesmo tempo este auxilio non pode ser, digamos, irresponsable, no sentido de favorecer comportamentos que nos levan a esta situación. Entón, hai que exixencia de responsabilidades e axuda. Imos con Ana agora para que remate Antonio Rodríguez Miranda. Ben, eu diría que
O primeiro que temos que aclarar é que estamos falando de 3 concellos, de 315 concellos que hai no noso país, por lo tanto, facer unha xeralización, non, de que os concellos galegos teñen todos unhas contas desastrosas, creo que sería un erro. E máis, se analizamos o nivel de endebedamento dos concellos galegos, veremos que é un dos máis baixos de todo o Estado. E se hai alguén que sexa o campeón do endebedamento, en todo caso, creo que é o Concello de Madrid, que estivo tamén xestionado por un alcalde do Partido Popular, que creo que acumula metade da débeda dos concellos de todo o Estado. A nós o que nos parece é que se quere falar en serio dos problemas dos concellos, hai que ir a falar dos seus problemas estruturais. E aquí, en teoría, se hai un acordo entre todas as forzas políticas, e que os concellos galegos están infrasubvencionados e que é necesario unha modificación do sistema de financiamento. Nós, desde o BNG, tamén levamos insistindo en que hai que facer unha reforma da administración local e que se hai unha administración que sobra e que ademais está, digamos, absorbendo unha serie de recursos públicos que poderían destinarse directamente á acción dos concellos, son as deputacións provinciais. E tamén estamos vendo aquí como hai leis e hai normas que se fan precisamente para provocar o afogamento de certas institucións e poder levar adiante recortes, porque detrás desos rescates e desas axudas aos concellos tamén hai unha intención, primeiro, recentralizadora, en que o Estado asume competencias que non lle son propias de intervención nos propios concellos e, desde logo, de xerar un marco onde se lle poña máis difícil algunhas administracións. Imos a réplica de Antonio. Mira, eu creo que a inmensa maioría dos concellos galegos xestionáronse con absoluta responsabilidade. Efectivamente, hai algunha excepción, nomeadamente hai un caso de un concello que está nunha situación un pouco máis complicada, é unha excepción precisamente a toda esa regla, pero eu creo que, digamos, hai que ver que o goberno está tratando de axudar aos concellos de xeito serio, pero está axudando aos concellos e está tratando de axudar as empresas, porque precisamente este plan de pagos que se crea é primeiro para solventar a débeda dos concellos e das comunidades autónomas e que ese diñeiro todo poida ir ás empresas. Estamos falando en Galicia que van a ter máis de 215 millóns de euros que van a pasar das arcas públicas ás empresas que tiñan precisamente facturas dependentes cos concellos. E iso significa a nivel estatal a garantía de manteñer de máis de 100.000 postos de traballo. É dicir, empresas que se lle dá estabilidade porque se llevan pagar as súas facturas e que a este momento non tiñen un instrumento para poder afrontar os concellos este tipo de pagos. Eu creo que aí, nese ámbito, é lógico tamén que o goberno controle, o que non pode ser é soltar os cartos, dar todos os cartos por instrumentos e logo a partir de aí desentenderse. Para qué? Para que dentro de poucos anos volvamos a estar na mesma situación. Por lo tanto, eu creo que non é ningún ánimo recentralizador, sino é actuar con rigor. Damos mecanismos financeiros, pomos mecanismos para poder pagar as débedas, pero a partir deste momento todos temos que actuar con rigor. Temos que rematar xa hoxe que imos mal de tempo. Gracias aos tres por estar con nos.